E hoxe temos o alcalde de Culleredo, José Ramón Riobó, en os estudos de A Casa da Radio, no Portádego, e imos falar de actualidade, a esta data de 11 de xullo. Alcalde, que tal? Moi bo día, benvido. Moi bo día, Fran, moi bo día a todos os ointes de Radio Culleredo. Bueno, temas de actualidade, hai moitas cousas, se lle parece, a min como cidadán que tamén vivo aquí en Culleredo, se está a notar que xa tomamos servicios en marcha, que había tempo que estaba pendente o Concello de poderlo xa poñer en funcionamento, e se nota especialmente ese servizo de mantemento de zonas verdes, por fin a pleno rendemento, non? Creo que, digamos, para comezar a conversa, é un bo punto de partida. Pois sí, felicitar sobre todo os traballadores e traballadoras das empresas de servicios de sardiñeiría do noso Concello, porque, sobre todo no caso dos que son subrogados da empresa Jardincelas, tiveron moitísima paciencia, aguantando meses sin cobrar e esperando por ese tan ansiado contrato, non só para os veciños e veciñas, sino tamén para continuar cos seus plans de vida. Agora xa están a pleno rendemento e hai que, por fin, felicitarnos no sentido de que durante unha tempada pois vamos a ter un servicio como Dios manda, como diría algún que outro veciño. Todavía non se ven os reflexos que queremos de como ten que ser e como ten que quedar Culleredo, pero sí é certo que tiñamos unha auténtica selva no paseo marítimo, tiñamos zonas urbanas que estaban, pois como se suele decir, a monte, e bueno, pois creo que se fixo unha moi boa planificación desos lotes, do lote de paseo marítimo, do lote do Burgo, do lote do rural, e bueno, por fin vai collendo color os nosos parques, os nosos xardíns e o noso paseo marítimo, que como sabemos, pois é un dos paseos máis valorados de España e de Europa e que estábamos nun momento moi complicado, non? Pero tamén hai que felicitar aos traballadores e traballadoras dos outros servicios de xardiñería, dos outros lotes, porque non hai máis que pasar por Vilaboa e ver como perfectamente xa se nota pois un mantemento exhaustivo das zonas verdes e de como pois o noso Concello pois vai avanzando e temos que continuar nesa senda para que, bueno, pois os nosos veciños que son, en principio, a veces se dice, non é que o alcalde está moi preocupado polas eleccións ou o alcalde está moi preocupado polos votos, non, os alcaldes estamos e as alcaldesas estamos preocupados polos veciños e polas veciñas. As eleccións nos quedan moi lonxe, aínda que estén a un mes vista, todavía están a 2. Pero nos queda moi lonxe. O que nos preocupa é o día a día. Eu creo que un alcalde, pois por moi malo que sexa, como din algúns xornalistas, sempre vai a querer o millor para os seus veciños e veciñas. E iso é o que realmente nos preocupa. Había malestar na cidadanía, había desconfianza na cidadanía de si vamos a sacar as cousas adiante, e o único que teño que pedir é disculpas por ese retraso que sufrimos na implantación dos novos servicios, e moitísimas gracias sobre todo pola paciencia que demostraron ter moitos e moitas. Esperemos que a partir de agora estemos á altura e, lóxicamente, pois teñamos ese Culleredo que todas e todos queremos. Mantenimento de zonas verdes, que é unha das cosas que máis se nota, tamén comeza agora en poucas semanas a segunda pasada, se me permite a expresión, do servizo de desbroces, que tamén é importantísimo en calquera concello. Pois mira, eu como alcalde nunca estive satisfeito co servicio de desbroces deste Concello. Agás un ano que era eu concelleiro de obras e servicios, e, bueno, pois fixemos un moi bo contrato, había moi bons operarios no que eran os tractores, que non é fácil manexar os tractores polas rúas do rural e do urbano, con ese brazo mecánico tratando de limpiar os taludes, e houve un ano que sí, pois ao final dese verán, pois o certo que tiña un nivel de satisfacción bastante alto, ainda era alcalde Julio Sacristán, pero despois, pois sempre quedei insatisfeito, igual que quedaban os veciños, totalmente insatisfeitos con esos desbroces que se facían sempre coincidindo coas festas parroquiais. Por fin, o pasado ano, fomos quen de conquerir un contrato que vai a durar durante 4 anos. É certo que o ano pasado, pois os tractoristas que non eran do noso Concello, pois en algún camiño que outro, pois perdíanse, tiñan que dar marcha atrás para atender a todas as necesidades dos veciños, pero neste momento podemos decir que hai un roteiro feito, comenzouse por Almeiras, rematouse polo Monte Xalo, e agora xa con Monte Xalo rematado, con Boedo, con Bregua, que quedará entre esta semana e a semana que ven, pois empezaremos con esa segunda pasada, que é o que nos están pedindo xa os veciños, que nos están dicindo que alá donde cortamos, alá donde desbrozamos, pois volve a estar como ao principio. Pois bueno, pois vamos a empezar polo principio e tratar de ter un mantemento máis claro. Tamén temos que crear conciencia na cidadanía de que hoxe por hoxe, con este cambio climático que estamos a sufrir, máis humedade,
humedade, máis sol, as ervas e sobre todo as malas medran moitísimo, e eso é algo que pasa en Culleredo, que pasa en Oleiros, que pasa en Cambre, que pasa en todos os concellos. Pero bueno, o que nos ocupa é Culleredo, e no servicio de desbroces creo que por fin entre este ano e o ano que ven conseguiremos ter pois todo como todas e todos queremos. Antes falábamos co tema dos novos servizos de mantemento que xa están a pleno rendemento e mencionaba vostede o paseo marítimo que xa tamén se empeza a ver pois o traballo nas zonas verdes, pero que necesita pois ese proxecto para poñelo no seu máximo esplendor como estaba antes desas obras de dragado. Como vai esa cuestión? Bueno, pois ás veces cuestionábase onde estaba o alcalde, e o alcalde precisamente estaba negociando con Madrid, negociando co Goberno de España esas melloras para o paseo marítimo. Creo que a maior obra que podemos ter na nosa comunidade autónoma e, sobre todo, sin lugar a dúbidas, no noso entorno, na nosa provincia, pois foi o dragado da Ría do Burgo. Todavía quedan algúns flecos que tapar e que arranxar cos mariscadores e mariscadoras, pero iso é outra materia. E no que atinxe o Concello de Culleredo, que foi o auténtico sufridor das obras do paseo marítimo, donde se permitiron pois todo tipo de maquinaria que pasara polo noso paseo marítimo, donde houbo os maiores cortes no maior período de tempo, pois quedou un paseo deteriorado. E iso yo fixemos saber ao Goberno de España en diferentes reunións, e creo que nesa última visita que fixo Hugo Morán a Galicia, a Coruña, ao noso paseo marítimo do Burgo, pois concluíu que efectivamente necesitaba un arranxo. E de aí que se fixera esa dotación presupuestaria de 5 millóns de euros, dos cais 3 van a ir destinados a mellora do paseo marítimo do Burgo. Tamén nesa loita contra o cambio climático, porque unha das accións que se vai a facer e que vai a ser tal vez a que maior contraste teña, pois vai a ser ese cambio da balaustrada, que como sabemos, pois ás veces a ría xa chega ao límite da balaustrada, incluso parece que a auga se quere meter no paseo marítimo, pois temos que loitar contra ese cambio climático e temos que poñer outro tipo de soporte, de petril, para poder evitar que no futuro pois a auga invada o noso paseo marítimo, non? Que ese era un dos grandes problemas que poderíamos ter, sobre todo a carón do 2030. Pois esa obra vai a facer o Goberno de España tras as negociacións do Concello de Culleredo, e creo que no vindeiro ano xa se está en fase de licitación, pois no vindeiro ano poderemos estar falando novamente, ademais de da Sardiñeiría, dun esplendoroso novamente paseo marítimo casi remozado, non? O paseo marítimo unha infraestructura que temos en Culleredo, aínda que hai outras infraestructuras como poden ser as de transportes que lóxicamente pois tamén son importantes, e o Concello neste caso hai moi pouco tuvo unha xuntanza para me ven á cabeza pois o tema da estrada de Ledoño, infraestructuras que son moi importantes para os veciños, e esa seguridade vial é tamén crucial. En este caso, que valoraría vostede desas xuntanzas e de como está a situación agora? Bueno, en primeiro lugar, eu creo que a Xunta ten que tomar conciencia de que os alcaldes e alcaldesas de Galicia son os que teñen que recibir, porque somos as e os que temos a capacidade para gobernar e organizar administrativa e económicamente o noso Concello. Ás veces esquécense deso e tiven que forzar unha carta co presidente da Xunta, co señor Rueda, para empezar a manter unha relación estable coa Xunta de Galicia, e froito delo, pois chegou esa reunión un pouco tarde coa Conselleira de Infraestructuras e Vivenda, pero ainda non por ser tarde non deixou de ser fructífera, porque foi unha reunión moi positiva, na que, bueno, pois acadaron esos acordos nos que os veciños e veciñas de Ledoño, de Rumbo, dese entorno que sufren a AC 523, onde xa hubo unha vítima mortal, veían como novamente pois o que les reivindicaban, que era cruzar con tranquilidade, cruzar con seguridade, poder comunicarse entre os diferentes núcleos do noso Concello, nesa zona concreta, pois novamente quedaba vulnerado, vamos a decirlo así, por ese proxecto, non? Creo que o acordo que chegamos coa Xunta de Galicia, atendendo as solicitudes da plataforma de veciños que se constituíu precisamente, en primeiro lugar, para que non se eliminara unha rotonda existente que comunicaba Ledoño con Rumbo, bueno, pois vamos a ver se a Xunta respeta esa intención, e en segundo lugar, o poder cruzar con tranquilidade nunha estrada na que se alcanzan unhas velocidades impresionantes. É unha recta bastante pronunciada, donde é perigoso cruzar
nese punto. Pois esas foron as negociacións que mantivemos coa Xunta de Galicia, tratando de atender as reivindicacións dos veciños, deixando de claro que ese non é un proxecto do Concello de Culleredo, é un proxecto que terían que executar dende a Administración Autonómica porque son os titulares desa estrada, pero tamén porque ven motivado por un plan urbanístico que deriva da construción do British School, nesa zona concreta, pois entre o que é a parroquia de Orro, de Ledoño, de toda esa zona, ¿no? Onde se vai a construir en frente ao Centro Logístico de Transportes ese British School. E ese é o plantexamento que nos tivemos. Pero tamén nos preocupa a C400. A C400 é a estrada máis longa que temos en Galicia, que une Ponte do Porco, nada máis e nada menos, con Muros. E o noso tramo aquí en Culleredo, pois a verdade é que está bastante deteriorado, sobre todo tendo en conta que hubo un crecemento poboacional moi importante nos nosos núcleos rurais atravesados por esa estrada, e que non se fixo ningunha mellora para procurar que os veciños e veciñas poidan camiñar con total tranquilidade. Apenas hai arcéns, apenas hai cunetas e faise bastante perigoso o circular en un vehículo por esa estrada, pero tamén o ser un peón, porque eres o máis vulnerable, ¿no? E iso lle lo transmitimos xa por activa e por pasiva a Xunta de Galicia. Fixo caso omiso durante estes últimos anos a esa reivindicación, unha reivindicación a que se sumaron os veciños e veciñas de Celas que pois fixeron unha recollida de firmas para darlle máis visos de realidade a esa reivindicación. Xa non era unha reivindicación do Goberno Municipal de Culleredo tan só, senón que tamén se sumaron os veciños, o que me parece unha iniciativa excepcional. E, bueno, o compromiso que arrincamos da Consellería, da Conselleira, foi que no vindeiro ano 2026 pois iban a incluir nos orzamentos pois a construción desa plataforma para que os veciños e veciños poidan circular ou camiñar con seguridade nesa C400 que no que atinxe o núcleo de Culleredo une as parroquias de Sésamo con Celas. Antes decía que o British School estaba en Orro, bueno, Orro, Sésamo, Ledoño, todo ese entorno, ¿no? Bueno, pois son noticias positivas. Creo que a Xunta debería de apostar un poquinho máis por Culleredo, pensar nos veciños e veciñas, non pensar con fins totalmente electoralistas, porque os nosos colexios tamén están nun estado bastante deteriorado. Apenas houbo inversión nos últimos anos. Bueno, apenas non houbo ningunha inversión por parte da Xunta de Galicia nos últimos anos nos centros escolares de Culleredo. Tarrío ten 52 anos, Vilaboa vai carón de ter 50 anos, o Burgo, que parece que foi onte, pero xa fixen as prácticas aí de magisterio e debe de facer 30 e pico anos que se construíu ese colexio. Aí estamos, sin inversións, e botándolle pois toda a culpa ao Concello de Culleredo da falta de mantemento. O mantemento sin inversión é prácticamente imposible, e creo que a Xunta tense que fixar nos centros escolares de Culleredo. E aí hai xuntanza, porque tamén aí hai petición oficial á Xunta de reunión. Hai contestación? No, pois non. Curiosamente, por activa e por pasiva, en numerosas ocasións pedimos esa reunión, incluso en actos nos que coincidimos pois ca delegada, coincidimos co director xeral, con Indalecio, pois pedíndolle esa cita, co conselleiro, porque temos moitas cousas que falar sobre Culleredo en materia de educación e tamén da Universidade Laboral, onde queríamos chegar a diferentes convenios para poder utilizar as súas instalacións, sobre todo o auditorio. O non está aí e o non recibir o alcalde está aí, pero bueno, en Betanzos, en Culleredo, en Bergondo, que xudguen os cidadáns o por qué. Estamos a falar con José Ramón Riobó, alcalde de Culleredo. Hoxe temos a sorte de telo nas conversas aquí na radio. E teño que preguntar por o Consello de Contas. Tanto se fala dese informe, dese informe en materia de, sobre todo, de contratación. Bueno, vamos a escoitar ao alcalde o que di sobre ese tema, porque se escoitou moito. Bueno, e terei que facer un pequeno resumen de que o Consello de Contas pois fai unhas diferentes anotacións de como debemos de mellorar o sistema de contratación no noso Concello. Non o fai a instancia propia, sino que o fai a instancia de que o grupo municipal do BNG
pois presenta a través dunha canle que ten no seu portal web pois unha serie de indicacións nas que o BNG pensa que estamos cometendo irregularidades na mesa de contratación e nas contratacións deste Concello. E, bueno, hai que decir dúas cousas. Cando se cometen irregularidades na contratación de calquera Concello, o interventor municipal, que é un habilitado nacional, xa é o que intervén, nunca mellor dito, as contas do Concello. E se ve algún indicio de delito, o que vai é directamente á Fiscalía. Ese feito non se dou. E despois hai que decir unha cuestión. Nós estamos totalmente tranquilos con como é a contratación no noso Concello de Culleredo, un Concello que está, ademais, mermado en materia de persoal en diferentes departamentos que xa vamos tratando de mellorar, pero o Servicio de Economía e Facenda do noso Concello é un servicio que está mermado en capacidade de recursos humanos, o cal provoca que en ocasións haxa que acelerar algúns dos trámites. Pero mire, a mesa de contratación deste Concello está composta por técnicos municipais, está composta por persoal municipal, non hai ningunha intervención de ningún político, nin siquiera do goberno municipal na propia mesa de contratación, co cal a miña tranquilidade e esa transparencia que sempre amosa a mesa de contratación é total. E despois se fan interpretacións torticeras do que é a propia mesa de contratación, porque o que se está intentando facer ver é que nos estamos admitindo no Concello de Culleredo a empresas que concurren co mismo membrete, que parecen que son as mismas ou que están compinchadas para presentarse aquí en Culleredo, pero que non din é que o xefe de Economía e Facenda, o xefe de contratación do Concello de Culleredo, rexeitou as ofertas desas empresas. Vamos a decirlo así de forma coloquial. Os botou fora da licitación. Eso non o din. E iso está ben feito. E despois, os contratos menores, o Consello de Contas audita o Concello de Culleredo, audita a todos os concellos de Galicia e a Xunta de Galicia tamén. E o propio presidente da Xunta de Galicia, o señor Rueda, dixo que os contratos menores son legais, que están recollidos na Lei de Contratos da Administración Pública. Non sei onde está o problema. Bueno, sí, o problema está en que o señor Riobó molesta como alcalde e queren menoscabar a súa xestión a través de bulos destas características e de tratar de escarbar como está pasando na política nacional. O alcalde de Culleredo, estamos a conversar sobre os temas da actualidade. Eu, como civil, iba a decir, como cidadán, como veciño de Culleredo, o seguinte tema que teño aquí diante para falar e que me gusta é sobre obras, porque aos veciños nos gusta ese estado da nosa estrada que pasa pola nosa rúa, diante do noso portal. A mí me ven Domingo Sierra, na zona na que vivimos moitos de Vilaboa, na Praza Sagrada Familia, a rede viaria do rural. Que calendario de obras inmediatas temos, alcalde? Pois mira, cando se está emitindo este programa, agora mismo, xa a mesa de contratación do Concello de Culleredo vende a adxudicar ou de pedir algún que outro informe sobre obras que van a empezar xa de inmediato, que xa van a ser adxudicadas, e algunha xa foi adxudicada, como é rematar o que é o entramado urbano da avenida de Vilaboa, a humanización de Vilaboa, dende a que se coñece como a Glorieta do Olivo, dende a ponte da autopista da P9 ata Fonte da Balsa. Tamén vai adxudicar a obra de remodelación da Praza da Sagrada Familia, cunha transformación urbana moi importante. Se adxudica a urbanización de Tierno Galván. Todo o que é a urbanización Tierno Galván se vai a remodelar, como xa anunciáramos anos atrás. Hubo os impedimentos que sempre hai na administración pública para licitar. Sabemos que Culleredo ten que si Costas, que si Augas de Galicia, que si AESA, que si Patrimonio, unha serie de informes que hai que pedir, que ralentiza moitísimo a contratación neste Concello, pero xa é unha realidade. A Ermida de Ternande, Manso Sol, que pediron os veciños e veciñas o que é un alumeado LED que mellorara ese entorno, e próximas a licitar están cantidade de obras, como ese arranxo de diferentes viais pola zona rural do noso Concello, dende Tarrío
ata Castelo, pois sabemos que se vai a facer un itinerario seguro para todos os veciños e veciñas, e iso vai a acarrear pois unha inversión de 500.000 euros en arranxar diferentes pistas e camiños que están bastante deteriorados. Pois ese Domingo Sierra, que xa está adxudicada, non é para adxudicar, sino que está adxudicada esa primeira fase, e que despois das festas de Vilaboa o 17 está previsto que comence por fin a obra. E esa segunda fase da avenida de Vilaboa, de Domingo Sierra, que tamén se vai a licitar nos vindeiros días, que non quisemos xuntar unha coa outra para non causar as menores molestias aos veciños. Pero bueno, son cantidade de inversións que se van a facer no noso concello, que son reais e que son sinónimo de dúas cousas. Primeiro, de polémica que se xenera sempre en torno ás obras, tratando de desvirtualas. Pero tamén son sinónimo de calidade, porque estamos vendo como as obras que se critican, que se tamén menoscaban, e se menoscaban tamén os profesionais que as fan, que son profesionais cualificadísimos para facer este tipo de proxectos e tamén este tipo de obras, pois vemos como a Avenida de Vilaboa pois foi unha obra pois que foi moi criticada, pero aí están os resultados. Aí están os resultados. E iso é o que queremos. Rafael Alberti, Avenida de Vilaboa, Avenida de Fonteculler, o rural, o noso rural, que tamén vai a ser protagonista de numerosas inversións, e nesa liña estamos. E acaba de falar vostede das festas de Vilaboa, que algunhas das obras en Domingo Sierra despois desas festas, pois ben, festas de Vilaboa que comezan hoxe, as festas do Burgo en breve. A Corbeira tamén se vai a licitar nestes días, a Avenida da Corbeira. É dicir, que vai quedar Vilaboa aniquilada. E Condes de Andrade. Toda a zona. Para que os veciños cando veñan vexan ahora as festas de Vilaboa, que Vilaboa vai para adiante. Esas festas, onte falábamos coa Concellera de Cohesión Social, con Marta Figueroa, porque o Concello vai extremar as medidas de seguridade, xa o ano pasado un punto de control avanzado, e este ano unha aplicación ao móvil. Se trata de erradicar sobre todo en temas de violencia, de non haxa que as festas sexan festas e nada máis, non? Sí, as nosas festas, por sorte, pois son as festas que nos últimos anos son unhas festas seguras. Nunca se pode alardear desta situación porque pois son situacións cambiantes, pero o que sí está claro é que se poñen todas as medidas en riba da mesa para que sexan unhas festas seguras, porque son festas multitudinarias, sobre todo as de Vilaboa e o Burgo. E sempre queremos dar un paso máis en avanzar hacia a seguridade dos nosos veciños e veciñas, non só dos que residen aquí no noso concello, que se teñen que sentir seguros, sino tamén aqueles que veñen a visitar o noso concello e que teñen que vir a disfrutar dunhas festas seguras, que nos últimos anos pois os resultados así o din. Pero sempre pois hai algún incidente e temos que analizalos, e precisamente esta medida que se adopta dende Benestar Social, dende a Concellería de Benestar Social presidida pola compañeira Marta Figueroa, dende a Policía Local, dende as Forzas de Seguridade, desa plataforma na cal pois se vai a velar pola seguridade a través de cámaras que estarán ubicadas en todo o perímetro do que son as festas, non só de Vilaboa, sino tamén do Burgo, se suma pois este botón que poden ter todos os veciños e veciñas que o desexen no seu móvil, e ante unha situación de acoso ou de violencia de xénero que se dan, por desgracia, se siguen dando en diferentes eventos ao longo e ancho da nosa comunidade autónoma e do noso país, pois poder ter un recurso inmediato para que as forzas de seguridade se acerquen a ese punto que será localizado cando a persoa pois prema ese botón de alarma, non? Hai que descargar esa app, creo que é unha moi boa medida. Eu, se tuvera un fillo ou unha filla que fora a esa festa, de feito, llevou a decir aos meus fillos que tamén a descarguen, pero a calquera persoa que o desexe, que se vexa pois nunha situación de perigo, que poucas hai, por sorte, ata o de agora nas nosas festas, pero que, bueno, que teñan esa seguridade de que vamos a estar atentos ao que máis me preocupa a min dunha festa, que se disfrute con seguridade. Con sentidiño case, non? Porque lle a pedir, bueno, que recomendación dá aos veciños que veñan, que vayan ás festas, que as disfruten, porque se trata de disfrutar. Pois sí, que as disfruten e que as vivan e que inviten a familia a disfrutalas e sobre todo todo con moderación, todo, a comida, a bebida, todo. Menos o baile non.
ata que o corpo aguante. Me quedan seguro con moitas cosas que falar co alcalde, pero, bueno, me gustaría que volvese máis veces, e entón a Radio Culleredo ten a súa casa aquí, e entón o emplazo ya cando queira, pois veña, bueno, nos deixe pasar as vacacións e despois volvemos. Alcalde, moitas grazas. Moi ben, moitas gracias a todos e que disfrutedes moitísimo desas vacacións, das nosas festas de Culleredo e de calquera localidade que poidades visitar para chegar aquí coas pilas cargadas. Moitas gracias.